Estefanía Padullés. ¿Y qué ropa hay a estas horas? Vente, Iria, mira que tengo aquí para ti. ¿Dónde, papá? Mira aí dentro da caixa. Hola, trouxen este agasallo por o Nadal. Que porcallada! Quen fixo isto hai que denuncialo, que está fatal feito. Ti tes ganas de facer isto? Por que non? Non, a verdade é que non. Eu prefería facer algo para que se acabaran os plásticos no mar. Teño unha idea. Vamos loitar contra os plásticos no mar. Que tal se vamos ao centro de recuperación? Pero que imos facer? Saberedes o final desta historia no libro Un mundo para Maruxa de Estefanía Padullés.